A estreita colaboración entre as diferentes forzas de seguridade permitiu incrementar a taxa de resolución de delitos en Boiro ata o 40%. Este é un dos datos máis positivos do balance realizado esta mañá pola Xunta Local de Seguridade, da que se recolle que o índice de conflitividade no municipio mantense nos parámetros normais. Estamos dentro dos parámetros normais de seguridade, non hai grandes diferencias co ano pasado e, transmitirlle aos ciudadanos e ciudadanas de Boiro esa tranquilidade. Boiro é un pobo moi tranquilo, hai naturalmente de vez en cando algún roubo moi puntual, pero dentro da normalidade. Fronte ao descenso de algúns indicadores relativos a estafas e roubos, rexístrase un incremento da ciberdelincuencia, pero non só en Boiro, senón en toda España e tamén a nivel europeo. Os datos son datos positivos, sobre todo en termos de descenso de algunhas dos indicadores en canto a algunhas das modalidades de roubos e estafas. É verdade que temos un problema que é un problema xeralizado e que de algunha maneira é o que nos obriga a facer un esforzo especial, que é todo o que ten que ver coa ciberdelincuencia, que se mantén nuns niveles altos, pero non en Boiro, senón en todo o país e no marco da Unión Europea, pero en calquer caso hai tamén unha parte que para min é moi importante, que a taxa de resolución dos sucesos que se producen é unha taxa moi alta, en torno ao 40%. Durante a xuntanza abordouse tamén a importancia de seguir a traballar no ámbito da prevención e protección das vítimas da violencia de xénero, para o que se está a ultimar a incorporación da Policía Local ao sistema Bioxen. Tamén se deu conta do bo funcionamento do Plan Director de Convivencia Escolar, no que participan todos os centros educativos de Boiro. A través da Garda Civil, traballase na prevención da violencia escolar, ciberacoso, consumos ou adicións ás novas tecnoloxías.